As obras iniciadas en outubro coa previsión de rematar antes de fin de ano contemplan a sustitución da cuberta tanto na zona das dársenas como no edificio da estación. Actuarase tamén na fachada para favorecer un mellor illamento térmico do inmoble e acondicionaránse as dársenas que actualmente presentaban un avanzado estado de deterioro. Fundamentalmente unha mellora funcional e sobre todo a corrección de determinados problemas de filtracións, humidades e algunhas deficiencias que se viñan detectando ao longo dos últimos anos. O certo é que trátase dunha construción que procede do ano 93, que ten preto de 25 anos de vida e que, como consecuencia do tempo, foi experimentando un deterioro e era necesaria unha actuación integral como esta que se está levando a cabo con un investimento de en torno aos 180.000 euros e que vai a supoñer pois, un antes e un despois, sobre todo de unha instalación que está ubicada nun punto estratégico. Esta actuación presupostada en 180.000 euros enmarcase no Plan Renove que promove a Consellería de Infraestructuras para o acondicionamento e modernización das estacións de autobuses de toda Galicia. Actuacións de mellora de acondicionamento da estación de autobuses que se enmarcan dentro do Plan Renove da Xunta de Galicia para a mellora das estacións de autobuses de toda a comunidade autónoma, co obxectivo de mellorar os equipamentos, non só os servizos de transporte público, senón tamén os equipamentos de transporte público. Eu creo que actuacións que poñen de manifesto novamente a aposta polo transporte público por parte da Xunta de Galicia, o fomento do transporte público, como tamén o mostra pois a posta en marcha da primeira fase do Plan de Transporte Público de Galicia, que, como saben, tuvemos que poñer en marcha como consecuencia de renuncias de determinadas empresas a continuar co servicio, e aquí en Lousame, en Noia, esa primeira fase do transporte público supón pois 6 novas liñas de transporte público, 3 coa modalidade de transporte compartido. Ademais da mellora estética e da funcionalidade, a actuación incrementará a seguridade nesta estación de autobuses, coa instalación dun portal motorizado que permitirá separar o tránsito de peóns do de vehículos.